Cantas veces terán dito vostedes ou escoitado isto de que os soldos xa non nos chega para nada, co que cundían antes pois 1.500 euros, 1.000 euros e agora non facemos nada con iso. E Bernardo, probablemente non sexa unha sensación, é que o que nos din os datos é que isto é tal que así, non? Así é, Rocío, é a chamada perda de poder adquisitivo da que tanto escoitamos falar ou o que é o mesmo a capacidade que ten unha persoa ou un fogar para comprar bens e servizos. Para velo, hai que comparar canto medran os ingresos, salarios, pensións ou prestacións, con canto medran os prezos do que necesitamos, o que sería a inflación. Nos anos 2021 e 2022, España viviu un forte aumento dos prezos que non foi acompañado de subidas equivalentes nos ingresos. Isto provocou unha caída deste chamado poder adquisitivo. Os salarios, aínda que subían, quedaban por debaixo do incremento dos custos da vida. En moitos casos, aínda que hai máis cartos na nómina, o que realmente importa é canto vale ese diñeiro para cubrir gastos básicos. O certo é que a idea que máis se respira na rúa é: hai 20 anos, un soldo medio permitía levar unha vida digna, pagar un piso, manter un coche, facer a compra e mesmo aforrar un pouco ou mesmo sair de vacacións. Hoxe, cos salarios similares ou lixeiramente máis altos, todo isto é moito máis difícil. Por qué? Pois porque os prezos subiron moito máis rápido que os ingresos. Por exemplo, en 2005, hai 20 anos, cun salario de 1.200 euros, podíamos alugar un piso por 400 euros, encher o carro da compra por 150 e aínda quedaba algo de marxe para forrar ou para vivir con certa tranquilidade. Este ano, en 2025, cun salario duns 1.400, 1.500 euros, a cousa é ben distinta. O alugueiro pode estar en 800 euros, a compra nun mínimo de 250 euros, as facturas superan os 150 e en moitos casos hai que sumar transporte, préstamos ou gastos de coidado infantil ou de coidado de maiores. A realidade é que o aforro converteuse nun luxo e aínda que traballamos igual ou máis, vivimos algo peor. E os soldos, Rocío Padín, son os que son. Estalo a comprobar aí en Pontevedra, tanto para uns como para outros, tanto para quen cobra como tamén para quen paga, non? Sí, esa é a realidade. Os empresarios, por moito que queiran, xa non poden subir máis os soldos. Por eso viñemos aquí a Pontevedra, onde a Pilar. Moi bo día, Pilar. Moi bo día, Rocío. A ver, ti canto tempo levas aquí de empresaria? 15 anos. Pero antes non eras empresaria. Non, antes era empleada. Por eso entendes moi ben as dúas partes. Cal é a situación actual que enfrontades os empresarios? Pois a situación é moi complicada, porque os gastos son estratosféricos, o volumen de ventas non é alto e o marxen é pequeno, co cual non chegamos a fin de mes. Hai que estar aquí. Hai que estar aquí e facer a xornada completa como un máis. Eu son unha empleada máis. Non hai outra. Mira, fálame un pouco, vamos a falar daqui. Canto che custa a ti un empregado e canto percibe un empregado? Ese é o problema. Eu penso que non se é consciente do que custa un empleado e só se ve a parte que o empleado cobra. Eu se pago 1.400 euros, a min o empleado cústame 2.500. Entón, é unha gran diferencia. Penso que o ideal sería que o empleado cobrara 2.500 e despois el xa que pague o que hai que pagar, que é o que pagamos nós. Claro, teríamos unha percepción distinta da realidade. Entendo que isto tamén pode ser un problema na búsqueda de empregados. Sí, é un problema, sí, porque a xente todo lle parece pouco. É verdad que a vida subiu moitísimo e chegar a fin de mes custa. Claro, bueno, a ver, tamén está a outra parte porque ti te meches un caso, non? Que está no extremo contrario. Sí, eu unha das últimas empleadas que entrou aquí a traballar, viña de outro sitio, cobraba bastante menos que aquí, facía o mesmo traballo e levaba bastantes máis anos, o sea que hai de todo. Hai de todo, claro, na viña do señor hai de todo. E vamos a ver, estamos en un momento onde os empregados demandamos esa subida salarial e os empresarios xa non poden pagar máis. Entón, ti crees que hai mellor algunha posible solución? Cal é o futuro? A solución non sei se sería. A min encantaríame pagarlle o doble do que pago, e eu sería feliz de non estar aquí e ter o doble de empleados, pero non pode ser, non dá. Entonces, a solución igual sería poder cobrar por productividade. É dicir, unha persoa que traballe máis ou se implique máis, cobrar un soldo maior. Cobrar bastante máis se ti o ganas e se ti o traballas, cobras o doble, pero o que non fai nada non é un compañeiro xusto, non pode cobrar o mesmo. Sobre todo no pequeno comercio, onde, aparte de vender produtos, tamén prestamos un servicio. Totalmente. Aquí tratamos moi ben as mamás, isto é un servicio e hai que loitar contra a internet. Pois moitísimas grazas por atendernos, Pilar. Xa ven, esta situación que está a afrontar o pequeno comercio e a solución que nos dá Pilar é pagar
en función da productividade, compañeros. Pois, Rocío, esta situación endiablada, reflexión rápida, Carla, isto ten algunha solución? Moi rápida. Pilar é o exemplo de millóns de autónomos, de empresarios, de pequenos empresarios que forman parte do tecido empresarial. Pois estamos, Jesús, nunha dinámica complicada, non? Se os pequenos empresarios non poden e o resto non nos chega para chegar a fin de mes, non? Totalmente. É o mal deste país neste momento, non? A macroeconomía vai moi ben, pero a microeconomía non. Os soldos non suben como deben e non hai o poder adquisitivo, non é o que ten que ser.